social que posuímos é a propia sociedade libre. Porque as sociedades libres, baseadas nos mercados concorrenciais, teñen, dadas as súas cualidades afectativas, teñen a gran virtude de fornecer de prosperidade a ampla maioría da populación. Agora ben, tamén recoñezo no relatorio que, desafortunadamente, cando decimos a ampla maioría da populación, non decimos toda a populación. Nada é perfecto. Entón, tamén o mercado xera excluídos, e aínda que libera da pobreza a maior parte da populación, pois desafortunadamente hai unha minoría que pode ficar en situacións críticas. E por iso temos que preocuparnos, porque todas as sociedades ao longo da historia da humanidade, todas se preocuparon polos máis desvalidos. Porque esta preocupación ten unha funda raizame moral. E por iso creo que a nosa sociedade non debe abandonar aos desfavorecidos. Certamente, para que todos poidamos xogar o partido da vida, necesitamos oportunidades. Necesitamos poder chegar ao comezo dese partido cunha bagaxe, cunhas dotacións. E, desafortunadamente, non todos partimos do mesmo ponto de saída. Pois pola nosa carga xenética, polas nosas condicións familiares, polo noso entorno social. E, de alguna forma, a sociedade debe tentar correxir estas diferenzas. Non todas, é imposible, pero algo para situarnos cunha certa capacidade de xogar ese partido. Estou a falar, evidentemente, da igualdade de oportunidades. Para iso, necesitamos garantir o acceso a unha educación de calidade de toda a populación. Así as persoas poderán desenvolver todo o seu potencial. Isto, evidentemente, non significa que o Estado sexa necesariamente o encargado de proporcionar esa educación. Creo, na onda do que xa expresaba Carlos anteriormente na súa ponencia sobre educación, que unha forma razonable de organizar a nosa sociedade nese aspecto é a través dun sistema de cheque escolar. Si dotamos de oportunidades a todas as persoas da nosa sociedade, conseguiremos algo moi importante, que é a mobilidade social. Conseguiremos que todas as persoas, independentemente da súa extracción social, teñan a oportunidade de prosperar. E unha sociedade onde existe mobilidade social é unha sociedade que está aproveitando eficientemente os talentos das persoas, de todas as persoas. É unha sociedade que fornece de sensación de xustiza. Non debe ser o objetivo das políticas públicas garantir a igualdade de resultados. A desigualdade é unha consecuencia ineludible do progreso. Porque só se as persoas son retribuídas en función dos seus méritos, haberá incentivos para esforzarse, para traballar, para innovar, para emprender.
Evidentemente, dentro dunhas certas limitacións, como dixen antes, a pobreza é moralmente reprobável. Pero non temos que ter medo á desigualdade de resultados. Si esta é produto do esforzo dos individuos, e temos ademais que ser conscientes de que detrás, multitude de veces, detrás da defensa da igualdade, acóchanse intereses bastardos. Por eso, creo que cuando diseñemos as políticas públicas de condición social, de igualdade de oportunidades, debemos pensar moito máis na mobilidade social que na igualdade de resultados. Tamén sinalo na ponencia que todos temos o risco de sufrir o infortunio, de perder o noso modo de vida, de sufrir unha grave doenza, de ficar inválidos, de tornar vellos. Entón, a sociedade pode darnos certa certeza contra estes avatares do infortunio. E isto, a nosa sociedade resolveron este problema, o resolveron a través da implantación dunha serie de seguros sociais. Ademais, hai razóns de eficiencia económica para defender un certo intervencionismo público neste eido da vida social. Pero o único indispensable sería que existise certa obrigatoriedade na suscripción destes seguros sociais. Esta é a base do que se debe chamar o estado do benestar. O estado do benestar non implica necesariamente que o Estado sexa o xestor das nosas pensións, o xestor do seguro de pensións. Non implica necesariamente que o Estado sexa o xestor do seguro sanitario. Non implica necesariamente que sexa o xestor do seguro de emprego. Iso se pode resolver de outros xeitos. E existen ao noso alrededor exemplos paradigmáticos de resolver eficientemente e garantindo en moita maior medida a liberdade dos individuos. Existen países no noso entorno que nos fornecen de exemplo. Temos, por exemplo, a Suiza, onde existe un seguro, os seguros sanitarios son obligatorios, pero se poden contratar coa empresa privada que autorizadas, con un certo número de empresas privadas autorizadas pola lei. Temos o exemplo de Holanda, onde se combina un seguro sanitario público para grandes contingencias e seguros sanitarios privados obrigatorios para eventos menores. Temos exemplos de sistemas de capitalización que están a funcionar moi ben por o mundo adiante. En definitiva, que creo que Converxencia 21 ten que pensar a hora de diseñar as políticas sociais, a protección social, ten que pensar, por un lado, en dúas coordenadas. Unha é o respeto da liberdade e outra é a eficiencia destas medidas. E para iso hai que fuxir de dogmatismos, hai que fuxir de ser conservadores e defender sistemáticamente o status quo e pensar en novas experiencias, en novos xeitos de organizar o estado do benestar. E ese é o espírito da miña proposta.